que sentiche nese derradeiro partido e sobre todo tes esa homenaxe na grada, no videomarcador. Como te plantexas vivir agora os partidos? Vas a sacar ese Andrés quente da pista á grada ou vas a ser un afeccionado que vai a deixar ese sentimento que ti tes sempre? Cal poderías decirnos que sería o teu momento máis amargo na vida do balonmán contigo co Bueu Atlético? Que adestrador che marcou máis? Arrepínteste. Que significa para ti Bueu Atlético e en que che marca o Bueu Atlético na túa vida? Que tal, amigos, amigas do Bueu Atlético? Iniciamos dende aquí unha xeira de entrevistas que vamos a facer a varias xente dentro do clube e fora do clube. Hoxe vamos a comenzar con un dos que o ano pasado decidiu pois tomar outro camiño, Andrés. Que tal, Andrés? Moi ben, moi ben. Todo ben. Sabedes que tanto el, o seguinte neste xeira de entrevistas vai a ser David, o capitán que tamén decidiu colgar as muñequeras, que se di no balonmán. Vamos a tratar de que sexan tamén, bueno, pois unha serie de entrevistas dinámicas, a ver que poidamos, pois, bueno, descubrir un poquinho máis esa parte persoal ou íntima de cada un dos entrevistados. Hoxe toca a Andrés que deses one man club que lle podemos chamar en inglés, Sí. eses homes dun só clube, 30 anos creo que son, non, Andrés? 31. 31. Porque bueno, máis ou menos, o sea, por temporadas os 6 serían. Porque o empezar meu irmán con 5 anos, eu que tiña 4, non me iban a deixar só, aí estaba entre detrás da pista e meténdome un pouco co resto dos rapaces. Pois 30 anos de 48 que vai a facer este ano o clube son moitos, son unha porcentaxe moi alta, Como te sintes agora que decidiche retirarte? Pois, de momento, parece unha sensación un pouco rara, ainda non o asimilei ao 100%, sinto que ainda son parte do grupo, falo con eles a menudo, coincidimos en moitos sitios. Penso que ahora que acaban de empezar eles a pretemporada, están na segunda semana, empezarei a notar un pouco esa sensación de estar noutro lugar, empezar a faltar cousas, bueno, a ver que tal o levo. Sinteste fora de lugar agora mesmo? Non, o sea, as dinámicas de tempada son acabar, empeza o verán, algún queda pois xogando no balonmán praia, un pouco a dinámica pode que sea bastante parecida de sempre, e agora que chegamos pois a agosto, a principios de agosto, pois tocaría empezar na pista un pouquiño antes, un pouquiño máis tarde, e penso que hasta igual setembro pois non empezarei a notarme tan fora de sitio, tan noutra situación na que non teño recordos de ter tanto tempo ou non ter que estar aquí cada tarde adestrando, bueno, o sea, os sábados non sei o que serán. Estamos en agosto, seguramente esta pregunta sería mellor facercha, pois seguramente en decembro, xaneiro, febreiro. Arrepínteste? Bueno, eu por primeiro penso que é imposible arrepentirse dunha decisión, o sea, as decisións son para tomalas e aprender delas. Entonces, arrepentirme non, igual non, estou seguro de que vou notar, o sea, faltar e botar cousas de menos moitísimas. Pero tamén espero que esta nova situación pois me aporten outras que en vida sean. Entón, arrepentirme non, costarme, igual que xa me costou chegar hasta este momento, por suposto. Costanos a todos cando damos ese paso de decidir deixar a pista, pois para dedicarlle máis tempo á familia, aos nosos que moitas veces están aí apoiándonos detrás na sombra, sufríndonos e restándolle moitas horas a eles para dedicarnos a este deporte que tanto amamos. Voltamos un poquinho atrás no tempo, pero moi pouquiño, vale? Vamos a falar dese derradeiro partido. Que sentiche nese derradeiro partido e, sobre todo, unha vez que remata o partido, tes esa homenaxe na grada, no videomarcador. Que sentiche nese momento? Non, realmente non foi un partido, foi unha semana, o sea, eu penso que xa tiña claro prácticamente desde que empecé a tempada que iba a ser a última, o sea, a medida que foi, pois,
deuse a situación de que estaba sendo unha tempada moi bonita, moi a disfrutar, decidín de todo, o sea, 100% tomar a decisión porque dixen, é o momento, o sea, xusto, o sea, para deixalo e quedar con moi boas sensacións. Entón, xa máis ou menos o tiña claro, casi o 90%, a mitad da temporada xa era o 100%, non foi real ata que chegou esa semana antes pois da despedida dese último partido aquí na casa, que foi unha semana durísima, durísima, o sea, moi emotivo, o sea, toda a semana pois non sacando da cabeza, solo pensando niso, en como iba a ser, claro, o sea, o chegar ese encontro, pois xa no quecemento, na salida á pista, pois xa eran moitas emocións, moito run run na cabeza, bueno, homenaxe increíble. Entonces, Agardamos que o puideras disfrutar. Eu mirei no todo dentro da casa que non puiden estar nese partido e a verdade é que o sentimento notábase a través da imaxen, esa emoción que despertabades tanto ti como David, esas vaguas que moitas veces, bueno, emoción e sentimento, ao final estamos falando de o que ti dis 31 anos nun clube. Se podemos falar de sentimento de clube, creo que podemos poñer o teu nome ao lado, o teu nome e o de teu irmán, podemos poñelo ao lado. Como te plantexas vivir agora os partidos? Sabemos que eres parte desa peña de seareiros, deses afeccionados, moitas veces miramos ten fundado coa bufanda á cabeza, co megáfono. Vas a sacar ese Andrés quente da pista á grada ou vas a ser un afeccionado que vai a deixar ese sentimento que ti tes sempre? penso que con responsabilidade, igual que na pista hai que tela na grada, pero sí que me apetece, penso que tamén é bo, creo que podo aportar ese sentimento, esa pasión polo clube dende a grada, transmitila para conseguir ter reforzos e que o que estamos conseguindo cos seareiros, con todo o pobo que se está involucrando, que está enchendo Pablo Orbello cada sábado, pois hai que seguir traballando e aportando no que se poda. Imos á parte, como dicía antes, esa parte un poquinho máis personal. Vamos a coñecermos un poquinho máis por dentro a todos os que vades a pasar agora polos micros durante este ano, vale? Que significa para ti o Bueu Atlético e en que che marca o Bueu Atlético na túa vida? Pois eu o sinto como un eixo principal no meu carácter, pois nas miñas vivencias e no que podo levar vivido hasta os anos que teño. O sea, non sei quen sería sin ser Bueu Atlético, sin chegar aquí, o sea, estar vinculado dende a base, dende coñecer a todos os xogadores do primeiro equipo cando só tiña 5 anos, míralos adestrar, pois toda a xente coa que medrei, o sea, que pa min meus amigos era meu equipo. Dentro do pabellón, cando adestrábamos, fora cando quedábamos, cando coincidíamos no colexio, sempre as primeiras persoas coas que tes unha relación de amistade profunda, pois saen dese vestuario no que podo lembrar nomes e nomes e nomes de xente que nos acompañou desde que non sabíamos atar os cordóns ata que xa facíamos o que nos deixaban e o que pedíamos. Podemos dicir que o balonmán serviuche para afrontar moitos retos na vida? Sí, por suposto, o sea, xa no profesional, o sea, tanto a nivel estudios, pois penso que esa xente que se mete nun deporte como o balonmán, nun vestuario, nun clube con tan boa estrutura que che inculca tantas cousas boas, pois axuda moitísimo a ter esa disciplina, a ter esa responsabilidade. No profesional, pois eu creo que en calquera empresa queren xente que sabe xestionarse, sabe estar dentro dun grupo, claro, o sea, eu creo que
teño que agradecer moitísimo pois o que o balonmán ou o Buo Atlético me deu para chegar hasta ao que son e onde estou agora. Bueno, eses, o que ti dis, bueno, esas opcións para a vida, para a parte profesional, para a parte de estudio, sabes que, bueno, pues, os tres valores que sempre tratamos de inculcar, e ti o sabes que levas un montón de tempo, eses valores de respeto, de traballo e de disciplina, que fan que despois, cando teñamos que salir á vida, ao final, non? A ter que buscar un traballo, a facer unha carreira, a enfrontarnos un montón de retos, bueno, pois ese traballo en equipo que temos, esa dedicación, ese esforzo, ese querer superarnos axuda moito. Cal poderías dicirnos que sería o teu momento máis amargo na vida do balonmán contigo co Bueu Atlético? Non sabría porque xa teño mala memoria, xa son de non nin das cousas boas nin das malas, pero es que as malas esquéceseme, ou a miña mente as transforma e quedase só co bo deses momentos. Quizás si teño un recordo de que quedaste con unha mala sensación tal, eu creo que foi o último ano de xuvenís que nos adestraba Lupo, que por un partido, o sea, quedamos fora de participar no campeonato Do que era galego, campeón do galego antes, que antes había que clasificarse, pasaban os dous primeiros, pois xogáramos contra o Teucro, levábamos ben o partido, unhas decisións arbitrais dudosas, un enfado aí un pouco entre un compañeiro e Lupo, que máis se malentendeu, e ao final quedamos fora só por ese encontro, bueno, o sea, molestara, pero nada que non se poida superar, e que non se va a aprender. Fagoche a pregunta contraria. Con que momento máis doce te quedarías da túa vida de balonmán? Eu, o sea, Sei que vai haber moitos, pero s- se tivieras que seleccionar un solo ou como un. moito dous. Eu diría o ascenso, por suposto, o sea, ascenso á volta á Primeira Nacional. É obvio, ao final é algo moi bonito, consigues un logro, o sea, porque ao final trátase de competición, quedar campión, gañar un tornado que sea, pois sempre é o obxectivo. Nos, eu na miña, o sea, no que foi na miña base, tampouco nos nunca quedamos pois campión galegos nin nada, pero nada que botar en falta respecto a iso, obviamente o ascenso. Eu creo que este ano en xeral é dos anos nos que máis disfrutei do deporte, do balonmán. O sea, en total o que pois o grupo deste ano, o que se logrou, o que conseguimos de manter a todo o público involucrados, pensando no obxectivo, que era aquel fase de ascenso soñada, para min o conxunto desta tempada, máis a despedida, creo que foi igual por encima da fase de ascenso, o sea, do ascenso á Primeira Nacional, das cousas máis bonitas. En 31 anos hai moito recordo, moitas cousas boas, sobre todo que ti dices, mellor quedarse coas boas que sempre suman que quedar coas partes malas. Pouquiña máis che vou a preguntar, pero que adestrador che marcou máis? Para ben ou para mal? Vamos a deixalo así. Que adestrador che marcou máis? Un nome non podo decir, pero sí que diría o sea, varios nomes e unha xustificación dese nome. De pequeno, de base, diría Zama, un currante, un sacador de recursos, un potencial para os nenos e nenas Sí, señor. que tiñan pois da miña franxa de idade. Carliños, porque me fixo sentir e disfrutar da parte defensiva do balonmán, que todo o mundo pensa que marcar goles, que estar Que é o máis no bonito, ataque sí. é o que máis se valora, pero Carliños foi capaz de transmitirme a min o que é o defender, e cada defensa boa sentíala como un gol, ou pois como cualquier acción boa en ataque.
E despois diría que Lupo, porque miña transición de base a senior foi con el. Teño moi bons recordos de adestrar con Lupo, de que todo aquel que se esforzaba, non sendo mellor ou peor, o sea, o que máis esforzo demostraba nos adestramentos era o que despois tiña recompensa a hora de competir. Voltamos ao que falábamos antes deses valores de esforzo, de traballo e de respeto. Bueno, pues aí temos 3 adestradores, efectivamente, eu recordo moi ben a Fernando Zama, que tamén o tiven de adestrador, e foi capaz de sacar moitas cousas boas de nós, de todos, ao final, dentro das limitacións que el podía ter ou que o clube podía ter nese momento, foi capaz de sacar moita xente a arriba e facerlle ver sobre todo que por pouco que se tivera que con traballo se podía chegar ali. Buscamos outro referente, ahora vouche pedir un referente dentro do clube durante estes 31 anos. Podes darme un nome, 2, 3, incluso xente que che marcara, pois porque os miraba xogar ou porque te adestraron ou porque se achegaron a ti no seu momento cando ti estabas máis baixo ou así. Abel Juncal, pois igual o meu mellor amigo conseguino ou logreino gracias ao Buo Atlético bueno, a entrar nesta dinámica de club, de vestuario, conseguí o sea, gañei unha persoa que me acompañou en todos os aspectos da miña vida hasta o día de hoxe, que pois seguimos sendo moi amigos, compartimos moitas cousas xuntos. É que é moi difícil a pregunta porque gardo... Douche outra volta. A que xogador idolatrarías ou idolatrabas ti mentras eras pequeno ou estabas subindo categorías na base? Hai moitos, 31 anos son pa moito e ti mirache moitos e moitos pasaron pola túa casa, ademais, entón, sei que hai moitas veces sentimentos cruzados en canto a gústame como xoga ou ese sentimento de amizade tamén que pode haber. David García, referente en canto a valores, sobre todo, en canto a balonmán, que saliu da canteira do Buo Atlético. Que sigue en Francia xogando todavía. De cando era máis novo, os primeiros xogadores que dicía que me fijaba cando se miraba adestrar ou cando iba aos encontros. Recordo moitísimo a Jota. Sí, señor. Teño moitos recordos de estar na banda mentres eles adestraban e collinlle bastante cariño a Jota. Recordo a Litos, o sea, que desa xeración na que estivas incluído, nos adestrastedes, os seguíamos cando xogades no primeiro equipo. Dese grupo en xeral, Carliños e tal, pois teño moi bons referentes. Moi ben, 2 preguntas e xa rematamos. Que lle desexas ao clube no futuro máis próximo? Ou que lle desexarías ao clube ou cal sería teu soño agora, soño como afeccionado, que agora que pasas a ser afeccionado nun xogador, cara ao clube? Pois que se manteña esa estructura que se logrou de traballo, que sigan vindo moita xente como coa última que esas conversacións que tuvemos, que veñen para aportar e para ser xente de clube, que a canteira que se está traballando e que somos un exemplo porque mo conta moita xente de fora que teñen envidia xa de nós, que siga sacando todos estes xogadores que veñen agora, que xa teñen que empezar a formar parte do primeiro equipo, con esa estrutura forte, pois despois as cousas xa virán soas, que se mellore ese cuarto posto que tuvemos o ano pasado, que se poida ter unha fase de ascenso, que se xogue en Bueu para estar fiareiros animando,
Si temos que ascender a plata, pois ascender pa todo o que poda vir despois. Pero sobre todo, primeiro, que sigamos tendo moitos rapaces, que eses rapaces den o paso ao primeiro equipo, e que siga sendo a esencia do Buo Atlético na que calquera que ven de fora o sinte e dase conta de que isto é unha familia e que aquí só pasan cousas boas e todo é para aportar. Lanzoche xa a derradeira pregunta, xa vamos a rematar, que creo que xa é longa entrevista, pero ahora sí che vou a meter nun compromiso. Veremos a Andrés Bacelar algún día sentado nesta mesa na que nos reunimos os da directiva. Veste nun futuro tratando de dirixir un pouquiño o clube, a levar todo iso que te aprendeche. Sí, o sea, eu tiña o claro, o sea, a miña idea é deixar de xogar porque xa se me fai moi difícil compatibilizalo, porque ao final os anos botanse en riba e tens que ter máis experiencias vitais, ter un ano de descanso, de seguir o equipo e tal, e despois, pois, obviamente, devolver o que o clube me deu a min, pois, adestrando, botando unha man donde poida e donde se me permita. Pois, sabedes, a parte máis íntima tamén de Andrés que tratamos de sacarlle e como podedes ver, si podemos poñer sentimento bueolético e sentimento azul, teríamos que poñer a foto de Andrés, e repito que tamén a de Mauro, pero Mauro todavía este ano quere seguir traballando, rompendo tablillos do parqué, pero en algún momento tamén lle checarán estas entrevistas. Pois Andrés, moitísimas gracias por recibirnos, por abrirte. Tomamos nota de que en calquer momento vas a vir a botar esa man, e sobre todo queremos verte, pois iso, sendo ese exemplo que foche na pista, tamén sendo ese exemplo na granda, empurrando, animando e con ese respeto que ti dis que temos que ter sempre. Moitas gracias, e iso, a vos disfrutade da entrevista, de calquer cousa preguntade a él, a min non. Intentaremos que a próxima entrevista xa sexa, pois eso, tamén o Capi, que o ano pasado decidiu colgar as muñequeras, David Iglesias, e iremos abrindo un pouquiño máis abanico e incluso abrindo algunha encuesta para que vos nos digades a quen queredes que entrevistemos. Vémonos!